espazo vou viaxando. Dou mil chimpos, coñezo planetas, vexo mil estrelas, saúdo os cometas. É tan fascinante ser un navegante. Tras mil voltas dentro do foguete, dime no teu cuarto sendo un xoguete. Os Axóuxeres. A punto. Imos xogar a unir os puntos. Poñémolo o 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6, o 7, o 8, o 9 e o 10. Pois veña logo. Empezamos dendo 1 ata o 2. Imos aló. Ben feito. Agora do 2 ao 3. Moi ben. Do 3 ao 4. Perfecto. Agora do 4 ao... Ei, que vas mal, borra iso. Agora sí, a modiño. Do 5 ao 6. Así. Do 6 ao 7. Do 7 ao 8. Moi ben. Do 8 ao 9. Ben feito. Do 9 ao 10. Xa estamos rematando. Do 10, imos outra vez ata o 1. Moi ben. É unha copa, como as que usades para beber. Copa. Xan. Globos. Aquí temos 3 globos de cores diferentes. Empezamos polo de cor verde. Atendede. Fixádevos ben no que imos facer con el. Agora collemos o globo de cor amarela que, como vedes, está moi pouco inflado. Unimos os dous globos. Agora, cortamos a parte que sobra. Tócalle ao globo de cor vermella. Unímolo aos outros dous. Para acabar, pintamos uns puntiños no globo de cor amarela. E xa temos feita unha serpe. Os Axóuxeres. Fai palabras. Imos facer unhas figuras con follas de papel. Fixádevos ben e procurade seguir os pasos que se fan.
Fixemos un grilo. Imos con outra. Fixemos un lápis. A onde irá a lúa nese coche tan bonito? Imos preguntar. Hola, Lúa. Hola, Non coñecía ese coche. é o meu coche novo. Que che parece? É moi bonito. E ademais conduces moi ben. Moitas grazas. A min gústame moito conducir, pero ando a modiño. Correr é perigoso. Faz ben. Os coches hai que leválos con moito tino. Vou aparcar. E a onde vas co teu coche novo? Vou comprar uns disfraces para facer unha festa. Unha festa de disfraces. Fala baixiño, que quero darlles unha sorpresa aos nenos. A min encantan as festas de disfraces. A última que fun, disfraceime de home invisible. De home invisible. E como o fixeches? Quedei fora da festa e falaba pola megafonía. Que disfrace máis orixinal. Eu na última festa de disfraces á que fun, vestínme da bella. E os meus amigos regaláballes caramelos de mel. Que idea máis boa, Lúa. E que rica. Queres vir á festa? Encantaríame. Só tens que guardar o segredo e vir disfrazado. Iso está feito. Non llo direi a ninguén. E ademais, repetirei o disfrace de home invisible. É o meu favorito. Estupendo, así vemos, Chu. Ou máis ben non te veremos. É certo, se o disfrace está ben feito non se pode ver. Moi ben, entón quedas invitado á festa secreta de disfraces. E onde vai ser, Lúa? Aínda non o sei. Para a próxima vez que falemos, digo, Chu. Agora teño que marchar. Ata logo, Lúa. E merca uns disfraces ben bonitos. Vale, ata logo.